Na Vía Láctea encontraremos un bonito lugar. Asombroso. A ciencia non coñece límites. Acaba de sintonizar vostede Baleiro Perfecto. Benvidos a este Baleiro Perfecto número 16, ante a posibilidade de que me trabuque, pero vou non afirmar así abertamente. Capítulo 16, cremos, desta tempada non o teño claro, pero por aí andará. Seguimos aquí sobrevivindo, agardemos que non se corte, non? Que estamos aquí, xa tivemos problemas antes co internet, co tema dos apagós, mais seguimos vivos, e iso é importante, no Baleiro, neste espazo singular na que as cousas ocorren do dereito do revés e ao mesmo tempo, non? Temos o equipo de sempre, non vou mentir. Temos, xa de entrada, para pasar a presentación, se non perder máis tempo, temos, como non, a Alba Rozas, compañeira dende Salamanca, nesta vez. Sí, aquí estamos. Fai sol, aquí fai sol, que saibades que fai sol. Aquí Do fai... frío xa non vou falar. Claro, aquí fai friño, pero, bueno, temos solete tamén, non creas. Temos tamén, por suposto, a Guillermo Rodicio, dende a Coruña, creo, pode ser. Maratulde, Carlos. Que significa bo día en Coruño. En Sindarin ou en Coruño, non sei. Faime gracia que significa bo día de pola mañán, porque falades de que fai sol a pesar de que é de noite, entón pertúrbame. De noite, pero xa sabes que o Baleiro Perfecto todo pode ser un pouco interpretable, sí, non? Os podcasts, os falangullos teñen ese punto, non? De nunca sabes cando é. Temos que facer como o show de Truman, non? De dar bons días, boas noites, boas tardes. Xa como for, que tal, amigo, compañeiro? Estás ben? Sí, moi ben, moi ben. Aquí preparando os elfos. Os elfos, é verdade. Bueno, non sei, ou calquera outra cousa, que é verdade que non se sabe o que é. Nunca se sabe, non? Como non sabe ler a xente. Temos tamén, por suposto, a Pablo Heavy, a Pablo Pesado, compañeiro. Que tal? Que tal, xente? Encántame que esta ronda de presentación se estea a converter nunha especie de parte climático descentralizado da Galiza. Así que, nada, estuve en Compostela, o tempo ben. Hoxe non foi moito frío, pero a verdade é que a semana pasada foi bastante jodida. Ainda por riba co do apagón, pois... Ademais hai que dubidar, co prezo da luz hai que dubidar se encendemos ou non a caleza. Pero dúbidas, Carlos, eu paso frío todo o tempo, non pollo nada. Ser unidades de dúbida. A virxe do puño cerrado. É o único elfo que me importa. Esa voz, ese sorriso é de Darío Enjay, como non podía ser outro xeito, compañeiro. Que tal, boas noites? Aquí, bueno, fixo nubrado, pero 18 graus pola tarde, ou seja que nin tan mal. Non fixo un frío tampouco. Abre as ventas a ver se queda algo dentro. Hashtag o parte, como facemos o hashtag o parte, homenaxe ao noso ao Rubén, non? Por se alguén non o coñece. Sí, efectivamente. Aquí é ben coñecido. Pois nada, isto é o de sempre. Vou poñer aquí... Pero non, primeiro é cita, non? Si, primeiro poñemos unha cita, como sempre. Intentades adiviñar, por se non lestes o título, de que vai o conto, e logo xa contamos as nosas primeiras cousas. Harry Potter. Que grande honor para min. A quen es ti? Dobby, señor. Dobby, o elfo doméstico. Non quero ser groseiro, pero este non é un momento bo para eu ter un elfo doméstico no cuarto. Ah, xa, sí, claro. Dobby ben entende. O que pasa é que Dobby veulle dicir... É algo complicado, señor. Dobby non sabe por onde empezar. A ver, por que non sentas? Sentar? Escoitadas as únicas voces que ides escoitar que non son as nosas neste programa, non? Porque o presuposto que temos, pois imos falar das nosas primeiras veces. Imos falar de elfos en nosas primeiras veces. Elfos no gran concepto da palabra elfo, non? Que eu creo que todos, máis ou menos, sabemos o que é un elfo, inda mesmo nas súas diferentes variantes, non? Que podamos imaginar ou
lembrar, máis como a sempre antes de definir exactamente ou de propoñer definicións ou de propoñer certas cousiñas, imos falar das nosas primeiras veces cos elfos, non? Quedoulle a palabra a Alba para que, bueno, por se nos quere contar algunha cousiña en élfico, non sei, mesmo se quere facer a súa intervención na linguaxe. Non, a min dánseme bastante mal os idiomas, é algo que teño que dicir. Avancei máis en lingua negra que en élfico, iso tamén é outra cousa que teño que dicir. E non, A e non vas a miña- utilizar a lingua de Mordor aquí, ademais, evidentemente. Sharp, só direi Sharp. Eu creo que a miña primeira experiencia cos elfos é xogando a Ocarina do Tempo e a Ocarina das Estacións para a Game Boy co Zelda. Esa é unha das primeiras experiencias. Dura e cara experiencia porque había que descargarse as instruccións de Nintendo porque eran cuestións moi específicas de avanza 7 baldosas, retrocede 2 para liberar a criatura, as chaves, eu que sei. E Nintendo cobraba pola información naquela época, que era algo que non sabíamos ata que despois chegou a factura. Como? Que factura, perdón, como? Sí, a ver, eu máis meu irmán xogábamos a Zelda, Ocarina do Tempo e Ocarina das Estacións, que son dous Sí. xogos da Game Boy que ademais están unidos, porque Sí, según os logros que fagas nun desbloqueas cousas noutro. Ajá. En aquela época a única maneira de pasar o xogo inteiro era seguindo as instruccións que estaban dispoñibles na páxina de Nintendo. Hostia, Naquela vale, época, vale. E Nintendo, cando tal, chegou unha factura a casa de 1000 euros. E claro, non vos podes imaginar miña nai a broncaza que a ver que está desfacendo, porque isto non é normal, porque que pasou aquí. Era por Nintendo que cobraba por descargar a información. E nós non sabíamos iso, porque claro, nós o que facíamos era abrir a páxina de Nintendo unha vez e outra vez e outra vez e outra vez, porque senón ti podes descargar a información unha vez, pero nós non chegamos a descargala, nós consultábamos recurrentemente a páxina. Claro, pero isto é unha señalidade, tío. A Nintendo draconiana, pero xa naquela altura, non é nada novo de Nintendo cobrando por locuras, polo visto. Claro, pero nós non sabía. E sobre todo que a bronca principal caeu a min porque era maior, pero que me estaba locamente enganchado era meu irmán. Entón, Asumindo os errores dos irmãos pequenos dende tempos inmemoriales. Esa foi a miña primeira experiencia cos elfos. Non sei se boa ou mala. Saiuche cara, todo ese xerito. Bueno, a ti non moito. A tua nai igual un pouco máis. A mí non paguei a factura, sí. Exactamente. Algún día preguntaremos a tus pais que tal a tua primeira experiencia con elfos, e logo comentamos. Guillermo Rodicio, ti que? Como xogas cos elfos ou como tratas con eles? Pois a miña primeira experiencia cos elfos é relativamente recente, porque, bueno, saudaba antes dicindo bo día en élfico, porque cae como cousa así, cando empezou a pandemia e tal, como pois había tempo para facer cousas e tal, decidín facer un curso de Sindarin, de élfico, de lingua élfica, para simplificar. A cousa é que me recomendaronme un profesor elfo que vive aí por Cecebre, e nada, foi bueno, estiven como unha semana buscando como falar, como contactar con el, pero ao final atopei no medio do bosque e tal, e dende esa, pois, estáme dando clases. A movida é que un dato que se sabe pouco sobre o élfico é que ten unha curva de dificultade moi tocha, sobre todo se ves, a menos que veñas de linguas que sexan próximas. Por exemplo, se ves unha lingua romance, como é o meu caso, durante como o primeiro ano e medio, ata que pillas un nivel como de B1, fonéticamente é como se estivese soltando un eructo moi longo. O sea, é indistinguible de unha persoa que se está botando un eructo durante todo o tempo que estás intentando falar en élfico. E eu ainda estou un pouco na fase dos eructos. Curiosamente isto, no, como o tema dos elfos son como moi recluídos e tal, non se sabía ata os anos 80 ou así, polo visto, o tipo que tiña antes o récord do eructo máis longo era en realidade un tipo que estaba facendo a trápala e estaba lendo recitando un discurso de Martin Luther King en élfico. E nada, cando se descubriu todo o tema do eructo xigantesco, quitaronlle o Guinness a este señor. Que barbaridade, ¿no? O sea... Sí. Sempre estamos aí con... Pero claro, que é o que hai, cando te escondes tanto, tío. Sí, no, está claro. Tipo elfos tipo vento, ¿no? Digamos. Sí. Porque, bueno, non quero falar máis en élfico porque, claro, a xente supoño que escoitará un eructo.
Oye, a min eu creo que na escola de idiomas creo que estaban aí, non? Intentando metelo, pero non conseguiron, non sei. En fin, Pablo Pesado, perdoa. Ti co élfico ou directamente pasas a falar dos elfos como tal? Pois as dúas cousas realmente. Teño a historia do Rodicio e a historia de Alba poderían ser a miña. Porque a historia os oráculos, o Zelda Oráculo das Estacións e o Oráculo do Tempo, penso que se chama, son dos primeiros xogos que eu xoguei na vida, alucíname, continúan a ser dos meus xogos favoritos. E logo, por outra banda, eu aprendín élfico de pequeno. Sempre conto estas historias de o neno absolutamente insoportable, asqueroso que era, e digo sen ningún tipo de, non sei, como de broma ou buscando compadecemento, non, era un neno realmente horrible. En algún momento, mercara un fascículo encantaba mercar estas mierdas que che daban nas tendas de xornais, sabes, isto de colecciona minerais, Sí, colecciona non sobre sei todo que ao que. principio é moi barato, logo é moi caro o segundo todo. Sí, estas típicas estafas piramidais para nenos, non? Sí, sí, E sí. nunha destas viña un libro, un dicionario de élfico. Eu naquela altura, en primeiro lugar, non calera a Tolkien aínda, era bastante pequeno. E, en segundo lugar, non tiña moi claro como se aprendía unha lingua. Entón pensaba que un dicionario era a ferramenta única e necesaria para aprender élfico. E claro, os meus padecementos intentando aprender unha lingua sen falantes a través dun dicionario non foron moi produtivos, a verdade. E logo, así como a experiencia máis clara que teño eu con elfos foi tamén outra historia de Pablo Pequeno Repipi, que foi nun día do libro, que na miña escola organizaba un evento que tiñamos que escoller un libro que nos gustase moito e lelo pois, para todos os alumnos e para os seus pais. Eu escollera un cacho do Silmarillion, porque estaba comezando a lelo daquela e a Idade, verdade é que non perdón? entendía nada. Idade? Non, era moi pequeno, non Vale, entendía vale, non, nada, por eso. Vale. non era unha cousa así como de superdotación, era realmente puro intentar aparentar inteligencia que non tiña, realmente era Increíble. profundamente estúpido. Ajá. E nada, puxeme a ler aí, pois, calquera genealoxía, non? Ademais, sen ningún tipo de entonación, porque para entoar tes que entender o que lees. E estiven ali como un cuarto de hora, aínda atopando pois, pais dos alumnos daquel curso, lémbrame aquel cuarto de hora como das experiencias máis aburridas da súa da súa vida. E nada, Que para eles, sempre ademais, foi un eructo xigantesco, non che conto máis. tal cal, Claro, sí. claro. Darío, ti que tal cos elfos? Algúnha experiencia interesante? Pois a verdade é que eu son moito máis aburrido que os meus compatriotas, porque o que eu criei un pouco co tema dos elfos foi con videoxogos como pode ser o Warcraft, onde, bueno, xogabas e tal. Pero o Warcraft este de estrategia, sabes? Que creo que había Sí. que podías utilizar o que son os elfos oscuros para utilizalos, non? Como que eran bastante guais, como que invocaban cousas e tal. E logo, pois, bueno, co tema do Señor dos Anéis e as películas, que foi un pouco a revelación, entre comiñas, pois do que era un elfo, non? Que eu realmente non estaba moi metido no tema da fantasía ata que chegou un pouco o rollo ese das películas, non? Do Señor dos Anéis. Bueno, elfos non tiven o placer de coñecer ningún en persoa, e temos unha teoría que un profesor de instituto igual podería selo, pero nada, nunca pudimos confirmalo. Está claro. Ben, pois eu a verdade se irá máis veces no programa, pero teño que irme un pouco a Tolkien. Estou seguro de que antes tiven algún trato cos elfos nos videoxogos, ou directo ou indirectamente, ou inspiración ou non inspiración nestes personaxes. Pero así seguro sei que con 10 anos, que foi cando sae a película, non? A Comunidade do Anel, sei que aí sí que coñecín a Elrond e compañía, e casi sempre logo vin desta imaxe, non? Na miña cabeza. O que pasa é que eu era moi crítico con eles, sorprendíame que foran tan puto cobardes, o sea, para min é que como que non facían nada, o sea, non entendía nunca, isto xa sabemos logo, bueno, esta é a miña percepción de neno, non entendía porque na primeira guerra esta que se mostraba ao principio da película, os tipos combatían, eran uns putos amos ali organizados, e logo mandaban a 9 tíos a tirar un anel, sabes, rollo de, como que os vía moi parados os elfiños, non? Entón non me quedaba moi claro o seu papel no mundo, non? Logo xa veremos e tal. Pero sempre os recordo así, tipo tal. A ver, eu recoñezo ademais que a min Legolas me flipaba bastante. O
O sea, era como moi edgy, ¿no? Podemos, sabedes que sempre vos traigo figuras edgy, eu trato de buscalas por aí, pero para mí Legolas era como ese rollo de tirar tres flechas a vez. Sí, non sei, tío, era como tirar tres flechas a vez, facer surf nun escudo de metálico polo abismo de Hel, non sei, a min esas Dirías, cousas... Carlos, que ti levas a Fedora neste programa, non? Sí, exactamente. Sí, totalmente, sabes? Entón, pois claro. Pero é que non Legolas pareceme o anti-edgy, o señor que lle das a volta mal e volve do final da rúa para devolverche os diñeiros, Sí, Totalmente. pero teña ese puto amismo extraño, non sei, pero é que por iso digo que na película sempre me parece un pouco raro o personaxe de Legolas, non? É que no libro non é tan así, joder. No libro é peor, joder. Sí, claro, é que non pinta nada no libro. No, creo que cantas palabras tiña Legolas no libro? Creo que hai unha... Había o meme de que hai o meme de que lle dirixe dúas frases a Frodo nas mil páxinas do Señor dos Anéis. Sí. O gran compañero de viaxe, non? O amiguísimo, sabes? Hostia. Pois non, nada, iso eu creo que vou por aí. Conste que eu non sei por qué, na miña... Bueno, logo estaba Harry Potter, sí, cos elfos domésticos, mais tamén eu non sei por qué, cando vi a Rin e Gaudí, o personaxe de Xelos a min parecíame un elfo. Na miña cabeza tiña o concepto de que parecía un elfillo, o cabrón. Pero non tiña ningún... Non sei por qué, quero decir. E agora sí tamén ven unha anécdota moi rara e moi curiosa que nunca puiden explicar e nunca lle poderei preguntar de onde viña o seu coñecemento desta cousa, que era a miña avoa, unha vez contándome moi de rapaz, falo de 5 anos, 6, por aí, faloume que ali polos camiños da aldea en Palas podía virme algún elfo. Eu flipei porque non me cuadraba nada. O sea, o seu coñecemento desta ficción ou desta fantasía cos coñecementos que en xeral podía manexar ela por motivos xeracionais, motivos... Non sería a túa boa Pagni Papiesen? Pues non, espero, pode ser, non sei. Non iba a decir espero que non, pero espero que sí ao mesmo tempo, non? E agora que temos que estar cancelando aquí o noso querido, o noso polaco favorito ata agora, pois sí, non? É a hostia ese tema, ahora que sabe, logo falaremos de The Witcher, supoño, dos elfos de The Witcher, non? Pero é a hostia o tema este de que plaxiara a esta señora, non? Porque agora tería como, non sei, 80 anos ou tal. Pero é a hostia. Está morta, que peor ainda. No, claro, joder, por iso digo, non? Pero que creo que foi a familia que puxo, non sei se os fillos ou tal, que puxo o fillo, que tamén é escritor polaco bastante coñecido, parecer. Bueno, coñecerán en súa casa, pero... Exactamente. Do Pablo Repipi, en realidade, sabes, o Silmarillion era moi mainstream. Esperaba xa que, sabes, que levase os seus compañeiros as obras completas de Pagni Papiesen, sabes, como cosa escura. Eu ata que se declare judicialmente no, pero, joder, pero Liche, pudestes ler esos fragmentos por aí, algún é jodidamente igual, rollo, sabes? O sea, para mí o Swift moi ben o que dija, pero si isto é real, se demostra que estos documentos son anteriores, claramente perdón, é un plagio. Eu pregúntome, además sería un escándalo a nivel Europa tamén. É que me pregunto que pasará cos videoxogos de CD Projekt, os de The Witcher, porque que serán agora unha franquía de Pagni Papiesen? Pois entendo que terán que renegociar o tema, o sea, o día de mañá probablemente perda os dereitos agora tal, pero eso, o sea, se alguén lle ten que pagar logo a familia, non vai ser CD Projekt, vai ser quero dicir agora, vai ser o Sapkowski, porque el foi o que pagou, foi o que se vendeu, co cal CD Projekt vais levar las barras mans fijo, non... Gravísimo. Non tal. Bueno, imos seguir para bingo, non? Entón vou meter aquí a nosa sintonía de apertura, que é a mellor apertura posible do mundo, e seguimos para bingo. E seguimos para bingo tanto como que lle vou pedir a Alba que ahora sí, pois xa sabemos como nos gusta a nós traer definicións. Alba, teste a palabra casi seguindo a tradición. Creo que no último programa quiteiche esta tradición e quería devolverche. Sí. Ai, pois alégrome moito de que me devolvas. No. Pois empezamos a definir o que é un elfo, non? O termo elfo, así en liñas xerais, e de maneira divulgativa, por dicilo de alguna forma,
deriva do inglés elf e designa un ser da mitoloxía xermánica e escandinava. Non son exactamente iguais na mitoloxía xermánica que na escandinava. En xeral son criaturas da mitoloxía escandinava e xermánica que eran unha raza menor de deuses da fertilidade e aparecían representados como homes novos e mulleres de gran beleza que vivían en bosques, covas ou fontes. E considerábanse seres de longa vida ou inmortais e con poderes máxicos. E a pesar das orixes nórdicas, tamén poden ser comparados coas fadas e outros seres, por exemplo, da cultura celta. E despois, na mitoloxía nórdica, os elfos son seres semidivinos, pois iso, asociados á fertilidade e ocultos ancestros, que non estaban atados ás limitacións físicas. Aquí a noción de elfo empata coa crenza animista en espíritus da natureza e espíritus dos mortos. Hai un cambio en relación á mitoloxía xermana, que na mitoloxía xermana pois eran criaturas que vivían no ceo durante determinadas estacións ou, segundo as crenzas pagás, tamén podían ser xente das árbores. Bueno, todas estas crenzas son pagás, pero iso, ou eran seres do ceo ou xentes das árbores. E despois, coa chegada do cristianismo, comezaron a ser descritos como pícaros que podían provocar enfermidades no gando e na xente, ademais de provocar malos soños. De feito, a palabra alemá para pesadelo, que vou na ler fatal, pero é algo así como Traum, significa soño de elfo, porque se cría que os provocaba un elfo sentado no peito dunha persoa dormindo. Entón, esta concepción xermánica do elfo entroncaría na mitoloxía galega coa figura do tardo, que tamén é, un ser verde, barbado, de dentes afiados e que leva un cascabel na cima dun gorro que provoca pesadelos e fai trasnadas, métese ca xente, métese cos animais. Tamén entroncaría coa figura do trasno, que ten a veces este comportamento nocturno e de facer males menores. Entón, hai un pouco a diferenciación entre a mitoloxía escandinava e a xermana. E para entrar na movida, eu creo que xa chega. Pauliño, En resumo, os elfos serían os chads, non? Do que é a fantasía, non? E os retos fantásticos. Bueno, nas súas orixes, pois iso, na natureza animada e toca pelotas, basicamente. Pauliño, ti que? Tes aportas aquí algo tamén, algo de luz tamén? Sí, vou tomar un pouco o que ven de contar Alba, alrededor de que é un elfo, e vou intentar construir desde aí. Sempre digo que me gusta citar algunha cousiña ou traer algo así de referencia, e esta vez, lendo un pouco sobre elfos, atopei unha tese de doutoramento de Jenny Bergman, do 2011, que se chama The Significant Other, a Literary History of Elves. Basicamente vou contar esta tese porque é a puta hostia. É increíble que existan teses sobre isto, pero ali está todo o que se pode saber sobre elfos compilado en 300 páxinas. Grazas, Jenny Bergman. Sí. Ten unha hipótese moi interesante para definir o que é un elfo, que é algo que é casi un humano, mas que non chega a ser. É algo que se define pola súa alteridade con respecto á humanidade. A diferenza de outros seres sobrenaturais, os elfos adoitan ter unha forma física semellante á nosa, relacións sociais próximas, casas, diñeiro, menos pola excepción das orellas puntiagudas que se popularizaron no século XX, en xeral a súa morfoloxía corporal é prácticamente a mesma, a única diferenza é de feito o feito de teren poderes máxicos e viviren fora das comunidades humanas. Alba apuntaba a orixe etimolóxica do inglés da palabra elfo. É certo que o uso común hoxe en día de elfo provén do inglés, mas mesmo antes de aí ten unha raíz indoeuropea que de feito é emparenta coa palabra alba, que é alf, un alf indoeuropeo reconstruído que apunta cara a cor branca, non? En latín albus é branco, como Albus Dumbledore, e indica que son uns seres principalmente relacionados coa luz, son seres sobrenaturais positivos, digamos, non? Benévolos. De aí que cando se fale de elfos malos, sempre, desde prácticamente o século X, haxa referencias a elfos escuros.
Curiosamente, non son poucos os casos en que elfo, e isto está moi documentado desde, como digo, o século X, refiren estranxeiros, non? Certas comunidades atopan persoas cuxos costumes étnicos non coñecen, que lles resultan distintos, incomprensibles, e conceptúanos como se fosen seres sobrenaturais, élficos. De aí que desde moi cedo o tema do elfo na literatura ou outras artes vai a servir para tratar a xenofobia. E disto supoño que falaremos despois. Sexa como for, especialmente na tradición inglesa, mesturáronse o concepto de elfo e o de fada. De aí que até a moi tarde, máis ou menos alrededor do século XVI, as mencións aos elfos desaparezan, na cultura inglesa sobre todo, que é a que despois retomara o tema en Tolkien e todos estes grandes autores, e comece a falar de fadas. É curioso porque así como durante case 4 anos a palabra fada é a que vai facer referencia ao que hoxe chamamos elfo, esa criatura case humana con poderes máxicos que vive fora das nosas comunidades, de repente chega un autor que se chama Lord Dunsany e decide colocalo outra vez no centro da ficción fantástica. Falo dunha obra que se chama A filla do rei de Elfland, unha obra moi importante, máis esquecida, como outras de Dunsany, que serán fundamentais para a fantasía do século XX, e que logo vai servir de inspiración para o elfo típicamente tolkieniano. De feito, a idea do elfo como unha criatura inmortal aparece por primeira vez en Dunsany. Tolkien popularizará o elfo moderno, que el crea a partir do que apuntaba Alba, da idea, sobre todo, nórdica, da mitoloxía escandinava, do elfo como criatura semidivina, mesmo angelical, algo que vive nunha especie de ceo, nun reino máis nobre do que o noso, non? E combina coa idea do carácter guerreiro. O elfo de Tolkien vai ser especialmente perito na guerra, non? Non deixa de ser curioso, como apuntaba antes, que a pesar de que hoxe en día pensemos os elfos tolkienianos, é dicir, os típicos da nosa época, como con orellas puntiagudas, ese aspecto non aparece en ningún momento na súa obra. De feito, eu ata o inicio deste programa nunca pensara en Link como nun elfo. Así cho conto. O Link, Sí, o Link do eu Zelda. tampouco. Mira que xoguei moitísimos Zeldas, E nunca o pensara, a verdade. Ten todo o sentido do mundo, sinceramente. De feito, creo que Sí, se chaman sí, como neno fada ou algo así, non? Pero feito- non, son nenos con fada, é unha movida así extraña. Sí. Non ten Hai un debate aí. as orellas puntiagudas ou algo? As orellas puntiagudas en o universo de Zelda son propias dos Gilianos, que é unha raza que só ten mención directa e importancia en Ocarina of Time, e logo están as fadas, os Kokiri, son equivalente a fadas, que realmente son os que están a facer referencia a idea que temos de elfo, non? Sí. Mais ata onde eu lembro, eles non teñen as orellas puntiagudas, entón é un pouco curioso porque parece como que en Ocarina of Time houve unha separación de dúas concepcións do élfico e meteronse así sen especificar moi ben que, non? Porque tamén se o pensamos, os Zora teñen trazos élficos, non? Pois Sí. unha cultura artística, refinada, ligada coa natureza. Pero entón, perdón, o sea, Tolkien nunca fai, que curiosa, me parece un dato moi interesante, non? Tolkien en ningún texto di que os elfos teñan orellas en punta. Non é ningún... Polo visto non. Eu penso que é un trazo que se colleu da representación máis natalicia do elfo, non? Deste elfo que ten pois un gorriño e que axuda a Papá Noel, ese tipo de cousas. Pode ser. Mais que... Sí, que pensei niso. Interesante. De feito é que tanto do concepto máis quizáis como etimolóxico das diferentes etioloxías dos elfos que falaron Alba e Pablo, vemos que en realidade o concepto de elfo que temos é como super aberto. Dentro del caben como dende os elfos de Tolkien aos trasnos, a cousas de moito tipo intermedia. Basicamente, como dicía Pablo, o que os diferencia ou que os caracteriza é esa idea do cuaso humano, o que está sempre á vista pero que é accesible, que non sendo humano non nos está completamente vedado, non? Como que temos maneiras de acceder ao seu mundo.
Hai como un continuum elfo, trasno, fada, moura, como alófonos dunha mesma figura lendaria. O caso do mouro ou moura galego comparte moitas destas características. Comentaba Pablo que lle gusta meter citas e citar autores. Eu cando de falar de mouro sempre cito o libro dun antropólogo galego que se chama Rafael Quintiá Pereira, que se chama Análise estructural e simbólica do mito da moura, que é un libro boísimo, máis cheo de exemplos, de recollidas orais, que é un libro que recomendo moitísimo, está moi ben. Recolle algunhas das características típicas da moura e do mouro galego, que sería un pouco o elfo galego, e en realidade, se o pensas, cadra con case todas as características que fomos falando. Son unha raza, non son unha criatura única, están organizados en sociedade e teñen relacións entre eles, como falaba Pablo. De feito, é interesante no caso do mouro galego como hai como unhas diferencias fisiolóxicas e de roles entre os homes e as mulleres tamén na sociedade élfica, moi marcadas, incluso fisiolóxicamente marcadas. Tamén os Cuestión da mouros nobreza tamén, non? Perdón, que? Cuestión da nobreza intrínseca, o seren como unha sorte de humanidade superior, máis nobre, máis sempre moi bela, Sí, pero físicamente. como que as mouras son xerárquicamente superiores aos mouros, como que as mouras bueno, claro, sempre falamos de reglas non establecidas e moi abertas á interpretación, pero o fundamental da lenda do mouro é a figura feminina e a figura masculina sempre xoga un papel como secundario dentro do que pode ser as súas reglas sociais, non? Tamén habitan habitualmente baixo terra ou na cerna das montañas, menos habitualmente no caso galego do bosque, pero sempre no limiar da sociedade, preto pero non á vista. Non mesturado, non? Ou... Exacto. De feito, este feito de non estar mesturado está asociado tamén a formacións naturais que parecen como moi artificiais. Non sei se coñecedes algúns sitios que chaman como a pena da moura, unha pena que está como dunha maneira que é visible dende moi lonxe, non? Ou as construcións da que non se lembra xa a orixe, como poden ser os dólmenes, os cromlechs ou castros, sempre se din que son como construídos polos mouros. Que, de novo, é unha idea que vemos tamén nos elfos tolkienianos, non? Que sempre están asociados como a antigas tecnoloxías, a antigas riquezas que só eles controlan e só eles manexan, non? De Rafael Quintiá, no libro que mencionaba, de feito, ten a tese de que a moura sincretiza unha serie de crenzas previas pagás procedentes de culturas, ou que basicamente as diferentes culturas nórdicas e xermánicas das que falaba Alba, mas introduce tamén a idea de que sincretiza unha serie de deusas que se compartían tamén coas religións que hai no mundo celta, na Irlanda. A idea de que serían como unha sincretización dunha triple deusa que sería ao mesmo tempo civilizadora, de fertilidade e tamén de guerra. E de novo vemos como as tres cousas típicamente asociadas aos elfos en moita da literatura ou do cine, que sería ese elfo que é moi perito na guerra, mas tamén é moi perito na creación de cidades, na creación levando a civilización a outros povos, non? De feito, este mito tamén propón Rafa Quintiá que se mestura despois coa figura de María. E de novo, se pensamos tamén, claro, a María Mãe de Deus sería como o significant other máis identificable dentro da lenda crística, non? Que sendo humana é o máis parecido a unha deusa. É humana, pero está xa moi cerca de ser deusa, non? E, polo tanto, son, ao mesmo tempo, dentro desta sincretización, pois os elfos son esas representacións puras da forma da natureza. Unha cousa interesante o que comentas, dígoche agora porque ten xusto que ver co que falabas, que é que a palabra alf, esta indoeuropea, que sería que dá lugar a elfo, aparece tamén rexistrada no sánscrito antigo para facer referencia aos xenios, aos Djinn. De tal maneira que, de feito, habería un continuo cultural deste tipo de figuras que viven fora, que teñen algunha relación co humano, que son sobrenaturais, e mesmo ata India, non? Apoiaría esa tese do sincretismo de moi distintas manifestacións, non? Sí, de feito empregaba antes a palabra alófono, porque creo que o do elfo foi un caso moi guai de ver que é como se fose un continuum dialectal, non? Como que é a mesma figura, pero con sotaque diferente. Sempre é a mesma idea, pero aparecen como representacións xeográficamente diferenciadas, pero como que a ves avanzar xeográficamente tamén, non? Penso que é guai. Da idea dos mouros en particular tamén, unha idea que lim por algunha vez tamén a Manolo Gao, que penso que é moi interesante, que non vexo noutros casos, é a idea dos mouros asociado co dos dólmenes e os cromlechs, que non pensar os mouros como se fosen os antergos, non figuras que non son humanas, senón humanos que por algunha razón sobreviven de maneira
inmortal, lixeiramente afastados de nós, non? Como se fora unha especie de fantasmas. E é interesante porque, neste sentido, o significante non sería tanto unha cousa non humana, senón os humanos que viviron hai tempo e cos que nos relacionamos entre iguais, pero de alguma maneira tamén somos conscientes de que non son exactamente iguais que nós, non? Como se o alienígena fose o viaxeiro no tempo, non sei se me explico. Mm, mm. É que esa idea tamén, perdón, pode ser recollida un pouco por o que vaticinaba Tolkien, non? Un pouco de empeza a era do home, non? Cando os elfos deixaban a terra como tal, e supoño que ou podemos supoñer que co paso dos miles de anos os elfos pasarían a ser mitos, lendas, non? Ou cousas do que xa non hai constancia nesa terra dominada polo humán, dominada pola tecnoloxía, polo un pouco do que vaticina o Señor dos Anéis en xeral, mas poderíamos entender ese, non? De que algún día fueran máis vistos como antregos que como unha raza, non? Non sei se... Sí, pasa que no caso tolkieniano pues está metido no seu lendarium, entón está Evidentemente, máis claro. marcado, non? É interesante o que comentas porque penso que describe moi ben a idea esta de significant other o outro significante, non? Porque os elfos son unha figura que sintetiza todo aquilo que está fora da comunidade. E poden ser os mortos, cuxo produto xa esquecemos que ten orixe humana, non? Pois iso, construcións que son artificiais, feitas por persoas, mas que unha determinada comunidade esqueceu a súa orixe. Pensemos nunha mina romana, non? Sí. E a tendencia que hai a poñerlles nomes de mogras. Mais tamén outro étnico, de aí que se chamen mouros, non? Ese momento de contacto entre culturas e buscas unha explicación sobrenatural para describir o que ao cabo non deixa de ser un ser humano como a ti, non? Entón é moi interesante como esta figura colle todo iso que para a comunidade que é moi pequena, que está cinquida un territorio concreto, pois resulta imposible de controlar e, de alguma maneira, fixa nunha figura pois, que ás veces tamén fai trasnadas, que ten poderes difíciles de explicar, que fai ofertas de ouro que poden converterte en rico da noite a mañá, non? De alguma maneira sintetiza iso todo o que a comunidade non pode controlar. Sí. Oye, falabas antes de Rafael, non? De Rafa Quintía. É un tipo, bueno, non sei se vos... É que o mellor como é de Vigo está máis pola provincia de Pontevedra, o vexo moito, pero é un tipo que é moi fácil de ver nunha chea de conferencias polo país. Non sei se... Sí, é que talmente, que por lo menos aquí en Pontevedra, como forma parte da SEGA, non? Da sociedade... como SEGA? Joder, a sociedade etnográfica, non? Antropolóxica galega, bueno. Fállame aí a... No, Saga, non sei como se chama agora, estou no dubidando. Pero bueno, todo o que teña a ver con antropoloxía, sobre todo en Pontevedra e tal, pois eu vinlle no Entroido, é un especialista tamén, é super interesante as conferencias, o que quero decir é que as conferencias algún día vos cadra e tal, de ver algunha sobre o Entroido que el propón, é super interesante, todo o que sabe diso. Estes días en Pontevedra, por exemplo, foi as quintas xornadas de antropoloxía, que iban sobre o mal, tivemos ata un exorcista e todo. Soy super interesante o que en xeral o que ten que contar este señor, bueno, que teñen que contar todos, non? Pero vaya, que é un tipo que valoro moitísimo, non? O coñecemento deste tipo de antropólogos, e que son charlas, eu creo que sempre aportan moitísimo, que ás veces sorprende un pouco que sabemos dos nosos costumes e tal, pero é moi interesante. Así que se vos cuadra algún día, pois en vez de recomendar un podcast, pois podo recomendar a Quintía aquí. Non ten podcast. Charlas, xa o next level. O next level, non? Ir a charlas, non? Ir de a putas palestras. A putas palestras, non? Pero sí, está moi ben. Sobre todo, se vos digo, polo Entroido, el sempre organiza algunhas cousas ou colabora ou tal, super interesante todo isto, non? Ademais, bueno, o Entroido xa está aí. O viral, es que total. Sí, mira, cando estamos grabando iso, pois probablemente tú sabes esa semi-entroido cando cadra, así que é perfecto. Non sei se queres comentar algunha cousiña máis así de iniciación ou se nos queda algo por aí. Darío, comentas ti algunha cousiña? Sí, a ver, o que a min tamén chamou a atención dos elfos é o feito de que para moitos alienígenas utilizáranse como inspiración, non?
en obras de ciencia ficción, por exemplo, vamos, creo que un caso bastante claro o tema dos vulcanianos, non? En Star Trek, o feito de que teñan as orellas puntiagudas xa é un guiño aos elfos, o tema de que sean máis lonxevos e superiores aos seres humanos, pois tamén, non? Bueno, logo o tema desta variación que hai, non? Entre distintas obras literarias, no que pasan de ser semideuses prácticamente a papéis de trasno, non? Como pode ser Harry Potter, non? Entón, bueno, chama bastante a atención esos vaivenes, non? Que fai o que os elfos na literatura e o feito de iso, de basicamente que moitos tanto na ufoloxía, sexa nas películas que se montaron a xente de avistamentos de extraterrestres que casualmente eran moi similares aos elfos non na descripción, a iso, a inspiración que colleu Gene Roddenberry pois, para facer os vulcanianos. É certo que o capítulo dos elfos penso que funciona un pouco como se fose un espello do capítulo que dedicamos no seu momento aos alienígenas, porque son como a mesma idea analizada ou explorada dende a perspectiva da fantasía ou da ciencia ficción, en realidade. Non falábamos cando falamos todos dos alienígenas sobre como o alienígena é o outro, é aquelo que non é humano, co que nos relacionamos sempre de maneira parcial, e no fondo o elfo é o mesmo, só que rexido por as leis da fantasía en vez de pola idea plausible de que sexan criaturas que viven noutros planetas. E de novo, como falábamos naquel capítulo, é unha cousa que tampouco está tan separada de nós, non? A idea de que hai animais no planeta que nunca vimos ou que cos que nunca nos relacionamos é unha cousa que é real tamén, non? E ademais creo que cumple esa especie de como se di? De coñecemento popular, non? De que todo o mundo sabe que é un elfo. Ou todo o mundo mesmo, a xente que non está na fantasía, igual que sabes o que é un vampiro, home lobo e momia, non? 4 seres así mitolóxicos, creo que o elfo, a figura élfica, orellas, a visión que temos moderna, quero decir, por suposto, tolkieniana sobre todo. Orellas, ainda que Tolkien non fixo das orellas, vale, pero orellas puntiagudas, loiros, tal, pois semideuses, unha especie así, pois sorpréndeme a cantidade de xente en xeral pois que coñece os elfos, non? O sea, a día de hoxe todo o mundo sabe o que é un elfo ou entende un pouco o tema elfo. Poderá duvidar o mellor na súa cabeza. Habría que facer unha enquisa, non? De ver quen pensa en elfo nos de Papá Noel, non? Ou nos elfos de Tolkien cando lle preguntan, non? Pero sí que me parece unha figura ultra popular e super extendida a nivel de xente. Se pensamos é moi raro, se comparamos os elfos con outras figuras dos folclores populares de Europa, non? Que son as que ao final son o substrato da fantasía contemporánea, non hai ningunha que tivese tan boa fortuna. Os elfos son realmente omnipresentes. Ben, hai algunha tamén de importancia, non? Pois somos lobo, alguna cousiña máis, mas penso que non con tanta profusión. Supoño que ten que ver coa explotación que houve, por exemplo, no Renacemento inglés, ese tipo de cuestións, pois Shakespeare fala moito de fadas, que son naquela altura o equivalente aos elfos, tamén Spenser, bueno, hai unha literatura moi rica sobre o tema. É xeralmente positiva, non? Quero dicir, o sea, máis aló de que nós cuidamos entre os elfos de que hai elfos oscuros ou que teñen así cousas, non? Como, bueno, xa veremos logo. Mais realmente o que fixen eu, por exemplo, antes agora, non? Vampiros, homes lobo, tal, momia, como que son negativos, son imaxes que queren matarnos ou utilizarnos de diferentes xeitos malvados. O elfo realmente, en xeral, a concepción que temos deles é unha especie elevada, non? Case, de decir, un superhome, unha especie de cousa que nós non podemos ser ou que eles están por encima diso xa. Por iso digo, non? Que dis ti, como figura xa non son mitolóxica, ademais como figura positiva, que non abonda moitas veces nos como se di, nos mostrarios, non? De criaturas mitolóxicas puramente positivas, vaya. E o elfo mellor sí que tamén outros máis intelixentes, bueno, un tema complexo, quizás. Eu creo que o éxito está en ser un caixón desastre, no sentido de que como que podes colocar elfos na tua historia ou na tua lenda. Bueno, xa iremos caracterizando, meténdolle características un pouco segundo vayamos, non? Como que cabe un pouco dentro todo. De feito, falábamos agora das mouras, e falamos dos trasnos, e falamos das fadas, todo como baixo o paraugas do elfo. E sí que é verdade que representa un pouco a mesma idea, pero claro,
despois a hora de, por exemplo, de montar unha historia, de vou escribir unha historia de fantasía épica, pois cada un deles pode adaptarse en función das túas necesidades o que necesites en cada momento. Eu creo que o seu suceso está en que son moi dúctiles. Sí, de feito, Totalmente. eu diría que, seguindo a liña esta de Berman de que elfo é aquilo que non é humano, poderíamos referirnos a apretar un poquinho máis, defender un pouco mellor, e dicir que elfo é o que non é humano, máis que é nobre, máis que logo está o anano, que é tamén distinto humano, máis baixo, non? Como, pois, con mala educación, sen poderes máxicos, costumes rudos, tarefas manuais, non? A imaxe tradicional do campesiñado fronte aos elfos que representarían a aristocracia. Total, sí, Está sí. guai. Creo que van por aí os tiros agora coa seguinte sección, como dicimos por aquí. E nada, imos darlle paso logo. Así que non sei quen quere empezar a abrir, como dicimos por aquí, melós tamén, non? O que vos digades, Alba, que levas tempo sen falar, que sempre me faz... Xa desempezo eu e xa vos Claro, conto. por favor. Pois, nada, eu o que anotei foi un pouco que a concepción na liña do que dixestes vos, que a concepción dos elfos vai mudando ao longo do tempo desde a orixinaria, non, dos espíritus da natureza ou das forzas naturais, e que de algún xeito, por tipo ou por características físicas ou hábitos, poden preservar, non? Quero dicir, vai mudando, pero algunha pegada sempre queda. E despois, no século XX, a figura do elfo entra na literatura fantástica de diferentes autores como Tolkien ou na saga Geralt de Rivia, que seguro que falaremos, ou tamén, eu vou citar algunhas das máis coñecidas, non? Hai moitísimas máis. Nos Reinos Olvidados, que é o escenario de campaña do xogo de rol e das novelas de Dungeons and Dragons, aquí empeza un pouco, nesta modernidade, empeza a concepción da outridade en relación ao ser humano, que pode ser na práctica, ou polo que eu detecto a través destes grandes exemplos, inferior, superior ou igual a el. Xa me diredes se estades de acordo ou non, de calquera maneira. Na saga de Tolkien, bueno, hai varios tipos de elfos. Aquí tampouco me vou estender demasiado, porque habería moitísimo que dicir e daría para un podcast específico. E aínda que Tolkien na súa obra, en termos xerais, quixo facer unha reconstrución da mitoloxía británica conforme ao ideal político imperial, porque consideraba que o mito artúrico quedara anquilosado e ademais o mito artúrico tiña aquel problema de que viña de Francia en certa medida. Francia tivo unha posición un pouco controvertida nas guerras mundiais, non? Con respecto a Inglaterra e por aí. Todos sabemos que pasaron cousas. Entón, Tolkien sí que é certo que non quería facer unha obra marcada pola religión, a pesar de que ele era profundamente cristián e católico, non? Pero sí que é certo que o pouso cristián non deixa de permear a súa obra, aínda que quixese, pois eso, renovar o ideal imperial británico cunha nova mitoloxía, porque o mito artúrico xa non chegaba. Entón, que pasa? Que os elfos nesta liña foron moitas veces comparados cos anxos do culto cristián, en canto que, entre outros motivos, pois están atados ao mundo e ao contrario cos homes, que teñen o don de poder labrar o seu destino e o don da mortalidade, o destino dos elfos está pois ligado a esa canción original que creou o mundo, non? Os Valar tamén andarían nesa liña, pero, en fin, prefiro cinguirme aos elfos nada máis, porque senón non acabo nunca. Despois, sí que é certo que os elfos na obra de Tolkien teñen unha visión superior a dos homes, isto sí que aparece especificado, que son máis hábiles, que son resistentes ás feridas, que non enferman, que aman a natureza, a vida, a música, e que embellecen co mundo e que existen mentres o mundo exista. É dicir, que só poden morrer na loita ou de pena, que isto tamén sucede. E incluso poden chegar a resucitar, que isto tamén pasa. Hai un caso aí controvertido que pode chegar a resucitar. E en Tolkien, ademais, temos tipos e subtipos de elfos, segundo se emprenderon ou non a gran marcha, se viron as dúas árbores, que sabedes cales son, ou segundo a súa raza.
Non vou entrar aquí nos tipos e subtipos porque senón non acabo máis. E tamén sabemos que na religión cristiá hai varios tipos e subtipos de anxos, non? De primeira, de segunda, de terceira xerarquía e tamén están os anxos malvados. A orixe dos orcos tamén sabemos un pouco cal é. Esa tamén podría relacionarse aí cos anxos malvados, o propio Sauron e Melkor antes ca el. Hai aí varios paralelismos que se poderían establecer. Pois, en calquera caso, na obra de Tolkien queda patente a superioridade dos elfos en relación ao ser humano, porque axúdanlle a derrocar a Sauron e deixanlle a Terra Media para eles. Pero realmente non sei que pensades vos, pero realmente eu non vexo que sexa unha relación de igualdade, porque, bueno, teñen a súa superioridade física, en certa medida ás veces tamén se representan coa súa superioridade moral, para ben ou para mal, e despois é iso, que quero dicir, eles abandonan a Terra Media porque consideran que a teñen que abandonar, que xa non é o seu tempo, pero tampouco é como, bueno, que é o tempo do home, o que se di na obra. A min, Alba, sempre me pareceu unha cousa super como molesta de Tolkien, en xeral da mitoloxía alrededor dos elfos que construiu, disto de, non, os elfos e os humanos son iguais, porque os elfos teñen todas estas vantaxes, pero os humanos teñen o gran poder de morrer. E constantemente insistía nisto como unha cousa positiva de que don lle deu Deus aos humanos, como non cola, sabes, por moito que insistas, isto é unha puta mierda. É unha idea que non está só en Tolkien, que está como moi revisitada. O sea, sempre que hai un contacto entre as figuras inmortais e as figuras mortais, hai como unha especie de envexa das figuras inmortais pola temporalidade, non? Por sentir as cousas como máis vivas porque son temporais. É verdade. Pasa o vampiro, pasa o vampiro tamén, non? Moitas veces A mitoloxía grega tamén é un tema moi común, non? A envexa da mortalidade. Sí, Alba, perdón, Alba, dime. Que isto tamén subxace, polo menos no caso de Tolkien, subxace a religión cristiá católica, porque, bueno, por exemplo, dice, a ver, os anxos, por exemplo, a cuestión que envexaban dos humanos e iso aparece en varias obras, é a corporeidade humana, a carne, basicamente, a carne, o pecado, todo iso. Entón, sí que é certo, eu son un pouco reacia a facer lecturas da obra de Tolkien nese sentido, na equiparación do anel co pecado, pero eu creo que sí que en certa medida hai un pouso cristián que está aí, que prevalece, que é inherente ao autor, non está nin ben nin mal, simplemente está. E creo que aí sí que pode ter que ver que se lle dá certo valor, pois iso, ao corpóreo, ao efímero, certo valor que, bueno, eu opino igual que a vos. É unha merda. É que en realidade se o pensas en moitos sentidos... Ui, va. Que pasou? Digo, en realidade se o pensas en moitos sentidos os elfos son como se fosen fantasmas non no lendario de Tolkien, porque os elfos son moi distintos no Silmarillion do que son no Señor dos Anéis, na época do home da Terra Media. Pero sí que durante o Señor dos Anéis funcionan un pouco como se fosen cousas que hai no mundo, pero que son máis cousas que suxeitos, non poden interactuar. Isto que dicía ao principio Carlos, non? De que en realidade non fan nada, nin poden facer nada, e están un pouco aí como a trezo. En plan, este mundo é moi bonito e aquí hai estas cousas, e entre elas están os elfos, non? E son como fantasmas nese sentido, non? Porque non poden interactuar, non poden cambiar as cousas, senón simplemente observalas. De feito, cando saen da comarca por primeira vez os hobbits, están constantemente con esta idea de quero ver elfos, non? Como un turismo élfico que é moi interesante porque iso son como obxectos ou fantasmas disto de non, imos a ir ao bosque a ver a Santa Compaña, non? Pois un pouco este rollo, non? O sea, xa mesmo no Señor dos Anéis, para moitos habitantes da Terra Media, teñen unha connotación mitolóxica, como se tampouco xa existisen no seu mundo. E de feito están a piques de marchar, ao cabo. Sí. Aí eu creo que hai unha... O sea, sobre todo en como os hobbits observan os elfos, hai todo... Está metida toda a idea das fadas, das mouras galegas, de iba polo monte e atopeime os mouros, sabes? É o mesmo cos... E tamén hai unha campaña anticéltica, digamos, en xeral, porque desde a cultura inglesa sempre houbo esta idea de atacar as culturas próximas por seren supersticiosas, tendentes a gusto polo máxico, polo sobrenatural, a non seren vos crentes, non? Entón, de alguma maneira que os hobbits
estarían obsesionados con esta mitoloxía e unha especie de coitelada contra, en fin, pues, irlandeses, galeses, etc. Esta non me esperaba, Pablo, esta non me esperaba. Hai unha... É curioso, non? Porque ao final os elfos de Tolkien é certo que se levan como ese espírito, non? De entre unha especie de comodín, non? Do que dicía antes Rodicio, que está moi ben traído, que hai son desastre, non? De que tanto poden vir a axudarnos nunha batalla como din, non, isto xa nos excede, non? Non sei que tal. É curioso como pode ser un erro, pode ser un erro, pode ser algo distinto, non? Está claro que os hobbits en sí mesmos tamén podrían ser casi algunhas veces semi-mitolóxicos por o resto da Terra Media, porque a maioría sorpréndese de velos, non? Mesmo algúns non teñen nin coñecementos, non? Falan de medianos, pero é algo que non se corresponde moi ben coa realidade, porque, tal como din eles, nunca saen. É dicir, non é tan raro ver elfos polo que se entende ás veces na Terra Media, porque moitos dos personaxes do Señor dos Anéis entenden o que é un elfo, en plan, cando ven non se sorprenden tampouco brutalmente, non? Ou iso parece. E ás veces sorpréndeme iso, non? De que realmente os propios hobbits, non? Os propios medianos realmente probablemente estean máis illados que os propios elfos nese mundo, non? No que eles habitan, polo menos en certas parroquias, como digo eu, non? Xa sabemos, se vemos o mapa, non? Evidentemente da Terra Media, pois xa sabemos por onde van. Pero sí que sempre me interesou esa figura que eles tiñan a obsesión de Sam. Non sei se era Sam. Sí, era Sam o que dicía de ir ver elfos, non? Como o obxectivo final da viaxe, non? De, hostia, terei a historia para contarlle aos mis tataranetos, non? De se vexe un elfo, non? Vivo. E iso sempre me cautivou, non? Esa idea da viaxe pequena, de que eles iban por elfos, pero acabaron vendo as águias, o ollo de Sauron, non? É totalmente... A mí pareceme cautivador como pouco esa mensaxe, non? Que creou aí Tolkien a través dos medianos. De que ti pensabas que o máxico era isto, que o máximo era ver un elfo, e realmente había todo un mundo de tolemia detrás de Rivendell, non? Por así decirlo. Mola pensar que, o sea, ata que punto os hobbits en moitos momentos da obra non fan como unha especie de función de trasnos, sobre todo Merry e Pippin no seu arco de personaxe está un pouco como alivio cómico, como quen di, e non son como un pouco trasnos esas figuras pequeniñas que desaparecen en case non as podes ver. E se pensas así, o de Sam querendo ir ver os elfos é moi loco, non? É porque como unhas fadas querendo ir ver outras fadas, sabes? De feito, os trasnos pequeniños que fan cousas e que non se ven moito están moi presentes, por exemplo, nas películas de Miyazaki, non? Por exemplo. Unha figura parecida, non? En Chihiro, non? Sí, en Chihiro, é que hai varios, varias pelis. Sempre ten como varios elementos cookies, non? Sí. Non chamalo así, pero sí que ten así como animaliños cookies pequenos, como como se chaman as cinzas aquelas que había. É que iso, son esos. Que refiriste os Kodama, Darío, os que aparecen en Mononoke, por exemplo, que viran a cabeza. Que son negros así pequeniños. Sí, de feito poderíamos argumentar tamén que os Kodama son versión xaponesa dos elfos e poderíamos topar ligazóns históricas, seguro, porque tamén son entidades da natureza relacionadas coa bosque. Que parecen fantasmas directamente, tío. Os Kodama xa teñen moito menos matiz, sabes? Bueno, eu iba a abrir o melón dos videoxogos, non? Cun aporte de que simplemente a figura do elfo, simplemente, entre aspas, a figura do elfo nos videoxogos, non? E sorprendeme unha cousa, intentei buscar así como material de alguna forma resumido ou escollas ou algunha tese e tal. Bueno, xa non digo tese, digo algún ensayo pequeno ou algunha historia, non atopei excesivo material, non? Quizáis, sempre digo isto, alguén ao mellor interesa estudialo ou collelo, non? Pero para prepararlo tiven que tirar máis de memoria que de outra cousa. Xa como for, a figura dos elfos dos videoxogos, pois eu creo que va un pouco da man do visual, da figura contemporánea que temos, non? E por tanto, por Tolkien, non? A maioría dos videoxogos, cando representan elfos, e digo gran maioría, evidentemente hai excepcións, mas a gran maioría pois representan pois este elfo guerreiro, hábil cando quere, arqueiro, moitos casos, non? Ainda creo que non falamos do tema dos arcos e do elfos, da boa vista, creo que si comentou antes Rodicio coa pena da moura, non? Pero, en xeral, con capacidades máxicas tamén, non? Algúnas veces vemos que son magos, ou se non son magos,
rozan o termo máxico como tal ou son coñecedores da maxia, poden facer feitizos, etc. Pero o que está claro que nos videoxogos en xeral eu creo que cubren un pouco esa figura que ás veces aparece en algúns xogos que é a do paladín, non? Que o termo paladín nos videoxogos normalmente unha miña cabeza sempre o aplico a guerreiros máxicos ou guerreiros de distancia ou guerreiros así que teñen certas historias así máis, non é o típico guerreiro enorme cunha espada, senón que enorme, con a espada enorme, quero dicir, senón algo máis entre medias, non? Entre a maxia e o corpo a corpo. En xeral, como dicíamos, como recuperan esta figura tolkieniana, os videoxogos a gran maioría, pois presentannos seres estilizados, non? Humanos estilizados, nunca verás un elfo gordo nun videoxogo, ou polo menos non o coñezo, nin o vin nunca. Normalmente pois tamén amósanse semi-superiores, e normalmente tamén amósanse como semi-honrados ou semi-ocultos da sociedade, non? E tamén, ou mesmo poderíamos aplicar políticas raciais, non? Algúnas veces están mal considerados, non? Polo tema da maxia, de que poden facer o que queiran, tal. Outras veces están ben considerados en máis, depende un pouco a quen lle preguntes, ou ao xogo, o que lle preguntes. E logo, evidentemente, todas esas ramificacións que parten da idade do elfo e o que viñemos dicindo ata agora, non? De que calquera cousa case pode ser un elfo e dende logo se ten orellas en punta e máis ou menos teñen poderes, están así máis ou menos estilizados, pois xa adiante con isto, non? E falábamos de Zelda antes, o xogo, quero dicir a franquía, podemos falar de Link, non? Link é un elfo, non? Pode ser un elfo se así o queremos ver, sen maior, non sei. Isto antes dicía Rodicio que non o vía, pero non sei se por pensamento ou, quero dicir, non sei se non o pensara ou non o si pensara que lle nunca compran. pensara antes Vale, de vale. O sea, cómpralo, non? O tema. Sí, non me parece mal. É que o traxe verde, o sombreiro en pico, igual non é o elfo tolkieniano, pero sí que pode encaixar, non? Con outras Sí. ideas élficas. Sí. Eu creo que sí, non? O mesmo o concepto antes non entramos moito, non? Na cantidade de elfos que propón Tolkien, pero bueno, o elfo do bosque verde, non? Este tipo de cousas de que parece algúns elfos que estaban máis en sintonía co bosque en sí, e outros máis co mar, bueno, co mar non, perdón, máis co tema río, Rivendell, non? Que estaba así entre a montaña. Se xa como for, eu tiña aquí algúns exemplos anotados, non? De xogos onde temos elfos ou temos cousas moi semellantes aos elfos, non? En Final Fantasy, por exemplo, non? O de Final Fantasy é un caso curioso porque chega a haber elfos claramente, chega a chamalos así, non? No primeiro videoxogo, polo menos directamente hai un sitio chamado Elfheim, non? Onde é un poblado élfico, non? Pois cuxo príncipe foi feitizado, non? Por un elfo escuro. Había xa establece esa dinámica de elfo escuro, que non sei se alguén logo collerá un pouco isto, creo que sí. Logo en Final Fantasy 4 volve a aparecer, non? Esta raza escura, non? Que rouba un cristal, non me vou meter moito. Pero logo sí que hai cousas, non? Que non son elfos, pero claramente podríamos identificar como elfos, non? En Final Fantasy 9, por exemplo, o xogo online que caeu en desgracia, pois había unha raza chamada Elban, non? Elban, con dúas as a final, que case ademais soa bastante élfico, non? Isto duplicar, moi holandés, o tema. Bueno, en inglés case tamén. Cando meten unha raza que é claramente, pois iso, un elfo, un anano, e cambian unha letra como non, isto non son elfos. Non son elfos, non? Sí, pois está, bueno. Sí, perdón. Estaba claramente baseada. Isto sí que non era puro elfo. Isto non había ninguna puta dúbida, non? De que así era. Mentras que no 14, non? No Final Fantasy 14 están os Elecen, que volve a meter o termo el, non? Aí como tal a raíz. E logo en Final Fantasy X, por exemplo, eu quedeime cun tema que podrían ser interpretados como elfos, e pareceme bonito traelo, como mellor Pablo, que tamén é un señor aquí de Final Fantasy X, podríamos discutilo, podríamos falalo, pero había unha raza chamada Guado, os Guado, que vivían en Guado Salán e que teñan certos rasgos, non? Así curiosos, dende logo as orellas, punteados por un lado, pero había unha constante mestura coa natureza, co termo arbóreo, eran máxicos, tiñan claramente máis poderes que os humanos comúns. O que pasa é que aí estaban un pouco máis disfrutados, tiñan as mans moi grandes, así e tal, pero un dos antagonistas principais, non, Seymour, era Guado, non? Pero realmente era así velo, un tipo cos
con rasgos claramente pa min, ahora que pensei así, que tratei de buscar nos videoxogos élficos, non sei ti se aquí esta raza poderíamos metela como derivada dos elfos que nos atinxen. Mira, sonche honesto, non me lembro para nada desta Hostia, raza, non te pero lembras dos tipos a estos? verdade é que Cancelado fora. encaixa genial e permíteme recuperar un termo que aínda non dixemos, pero que tamén é chave na tradición élfica, que é a idea de Silvano, non? Sí. Silvano, os Os elfos elfos silvanos, tal. do bosque. O sea, neste caso serían exemplos típicos de Silvano. O das mans grandes xa collenos un pouco un pouco raros, Sí, pero eu bueno. creo que aí intentaron, non sei que intentaron, pero É o meteron por típico aí tamén, algo. igual que cambias unha letra dun nome, pois trocas un trazo físico por outro para darlle Sí. como un toque de distinción, non? Tamén moitas veces aparecen, por exemplo, elfos con tatuaxes, como un trazo identificativo. É algo Es un rollo que maorí, teño. unha cousa así, sí. Sí, ademais, totalmente, Mauri. totalmente. Pois, son cousas que se van engadindo por diferenciar un pouco e por dicir, bueno, non somos exactamente da tradición de Tolkien, estamos intentando mudar un pouco isto, non? Mais ao final, bueno, todo queda na casa. Total. Unha cousa No, guai Sí, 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 fala, dice. No, es digo, estaba pensando que unha cousa guai da idea dos elfos nos videoxogos é que como ao final tes que meterlles dinámicas xogables. Case, sempre tes que te cargar varias das características típicas dos elfos. Non poden ser inmortais, non poden ser superiores aos humanos, porque senón todos os xogadores collerían os elfos. Entón sempre son como, sí, bueno, son máis intelixentes, pero teñen menos puntos de vida, sabes? Ou cosas dese estilo. Son frágiles, non? Son moi rápidos, claro. pero son frágiles, non? Quitalle un pouco esa especie de aura de superioridade para simplemente, bueno, que son humanos, pero de outro pueblo, sabes? Unha idea moi presente en videoxogos que eu tiña ganas de traer para pues, debatermos un pouco, a ver se tedes tamén vos exemplos, porque eu teño a impresión de que está moi presente, que é a idea que creo que xa tocaches, Carlos, da relación entre elfos e xenofobia, non? De representar os elfos como comunidades excluídas, perseguidas. Isto eu penso, a ver se me axudades, que está en Skyrim, pero non acabo de lembrar, e sei que está nos xogos de The Witcher, porque os libros de The Witcher non os lín, e agora ainda por riba coa denuncia, pois case é unha honra non ter pasado por aí. Sí. Nos libros tamén están. O sea, de feito hai un libro dedicado exclusivamente ao xenocidio élfico. Sí, perdón. A sangue dos elfos, non? O sangue dos elfos non é... Non me lembro en cale, pero sí que estaba... Sí que Sí, se fala dese xenocidio e de... Sí, no sangue dos elfos pois falase un pouco do exterminio e de todo o rollo de como xurdiu toda a enemizade, non? Entre o que son os elfos e os seres humanos. Sí, e ademais despois hai máis adiante cando Ciri vai para a torre que aparece esta torre espectral que aparece prácticamente só para ela e que só ela pode ver despois da batalla no xeo e sobre patíns. Cando está nesa torre ela despois dase conta de que o xenocidio xa empezara antes e fora ao revés. Non fora, que fora eso, dos elfos contra os humanos e dos humanos contra os elfos. Isto é bastante feo, se o pensades. Quer dicir, como quitar o fundamento aos pobres elfos da súa persecución. Non, no fondo todos nos perseguimos. En calquera caso... Sí, a ver, eu, por exemplo, con The Witcher, pois, despois de todo o que pasou, pois xa está. Pero sí que é certo que eu creo que son moi bons os primeiros libros, pero en canto empeza a materia artística e eu creo que aí pagaban por palabra e o señor dixo, veña. Probablemente aí cando xa non tiña material alleo para seguir. Claro, os vos son os que están inspirados en Papietzen, vai. Pois probablemente, non sei, creo, pode ser, Pode ser que sí. Esa figura do elfo perseguido como que se invirte na serie de Bright, non Carlos? Na que... O sea, aí deixen de ser os perseguidos para ser os nazis, basicamente. Sí, de Bright, podo falar un momento logo? Vou un momento que preguntou Pablo por Skyrim, non? De Elder Scrolls. En The Elder Scrolls, por comentar, que teñen varias razas de elfos, ademais, e claramente podes escoller a raza xogable como elfo, iso é importante, non? Pero aí falan dos Altmer, que son como os altos elfos, así magos e tal. Os Bosmer, chamados elfos dos bosques, non? Vos arqueiros, estatura un pouco máis baixa. Creo que se chamaban os Dangmer,
os elfos escuros, que tiñan así os ollos vermellos, pel máis, como que son máis oscuros. Esa faime gracia, porque sí que os poñen máis oscuros o tal. E logo había como uns extintos, os Islates, así, que eran como unha raza que vivía baixo terra e tal, que curiosamente non se relacionan, pero tamén hai outra raza que son os Dwemer, ademais dwarf, no? O sea, chamanse Dwemer, pero son claramente dwarf, non? Enano, que son como enanos, pero xa extintos, o sea, non hai enanos aquí. É verdade que hai un montón de ruínas que podes entrar. Claro, eran como mecanismos Logo de non hai máquinas de xente. vapor ou algo así, ¿no? Así rollo, non digo steampunk, pero sí que tiñan vapor e tiñan máquinas e tal, esos eran os Dwemer, pero que realmente son ananos, pero eran elfos. Aquí volvemos ao tema, non? De Other Significance, volvemos ao tema de o elfo como, pois eran elfos. Os orcos tamén, elfos corruptos, non? Ou cosas así, non? Todo ben derivado. Da igual, non? Todo ben de aquí. Son elfos que se corromperon polo mal e acabaron sendo tal. Pois pode ser, non? Joder, de feito estou pensando que en Skyrim sempre me chamou moitísimo a atención. Eu non domino moito o lore en xeral de Elder Scrolls, pero cando creas a personaxe podes escoller ser humano, varias variacións como xeográficas, da montaña, do deserto, onde sexa. Pode ser elfo ou pode ser lagarto ou tigre. Pareceume sempre como unha complicación do sistema de razas fantástico moi extraña, sabes? Imos meter tigres para diante. Os dous sexos, Elfos sabes? Elfo ou peludos. tigre. De feito, hai un vídeo de YouTube moi famoso de Oblivion, creo que, de Elder Scrolls Oblivion, onde sai precisamente un tigre que como bueno, que quere roubar ao protagonista, pídeche cartos, tal, daslle os cartos, el marcha, e o tipo que fai o vídeo como que rouba os cartos, porque di, os cartos son a túa vida, e rouba os cartos ao tigre e di, bueno, tampouco tiña moito valor, sabes? Leva que non tes moito valor, sabes? Pois falando do que me dicía Rodicio, non? E por meter algo tamén cinematográfico, máis allá do Señor dos Anéis, que é certo que non trouxemos moito material dese estilo. Así que está Bright, que é unha película de Will Smith, do noso Will Smith, interpretada por él no papel principal. Bueno, aquí Bright en realidade creo que alguén a describiu ou mesmo a venderon así como un Señor dos Anéis, perdón, o mundo, ¿no? O mundo do Señor dos Anéis, 2000 anos ou 3000 no futuro, ¿no? En plan de, bueno, pois xa nos alcanzaron o mundo da Terra Media, que neste caso é un mundo normal, noso, non é os Ángeles e tal, o sea, é normal. Pero hai elfos, hai orcos e estamos os humanos, non? E todos temos que convivir de algún xeito, pero mesmo chegan a mencionar a presencia dun maligno, non? Dun señor oscuro que hai 2000 anos perdeu, porque nos conseguimos derrotalo, elfos e humanos, e os orcos estaban con el, non? Entón os orcos a día de hoxe ainda seguen sendo como unha raza traidora, unha raza tal, e a película trata... É unha especie de día de adestramento, non sei se coñeces a película de Denzel Washington, non me sabe o nome. Bueno, Training Day, día de adestramento. Por certo, está dobrada en galego. Onde o primeiro orco policía do mundo está traballando pois con Will Smith, non? Son a parella protagonista. Hai un pouco de body movie, hai un pouco de todo. Pero o mundo pois é un mundo máxico, non? E pasan cousas e tal. Pero bueno, realmente aquí pois os orcos, hai un tema racial constante. Os orcos son un pouco pois os negros, os latinos da sociedade, e os elfos, non? Que é o que nos interesaba, son claramente unha especie de raza superior, físicamente son moi superiores aos humanos, pelexan moito mellor, teñen máis cartos, daselles mellor os negocios, non? Entón eu vexo aquí unha mestura moi chunga, non? De que un pouco habría que elaborala, creo que hai os guionistas non elaboran moito, pero hai unha... Vese que son ricos, co cal podríamos facer a chiscadera un mundo xudeu, non? De control de cartos e control dun pouco do que pasa no mundo, máis o control férreo de que os tipos traman cousas moi raras, non? Son loiros e son tal, raza superior, podemos meter o nazismo se queremos aquí, ou a raza aria, evidentemente pois van unha mestura un pouco rara da visión élfica, non, desta sociedade, pero son en plan aristócratas, non? Eso evidentemente non é innegable, que son aristócratas e que dominan un sector moi rico, moi millonario de sociedade, e ademais normalmente son ser os que están máis vinculados coa maxia como tal, non? É dicir, pero aquí hai trazos, non? É unha película un pouco rara, porque é unha película realmente policíaca, a historia que nos contan é policíaca total e absolutamente, pero venden o mundo máxico, non? Entón hai
dan trazos, non, de que as varitas máxicas aparecen, son moi poderosas, pero parece que a máxia está perseguida polo FBI. Sí, sí. Realmente a película vai diso, de que atopa unha varita máxica cun obxecto brutalmente poderoso no mundo máxico, e intentan roubarlla a Will Smith e ao tipo este, non? Facerse con ela. Entón, pois aí meten cousiñas, non? Traizón de policías, bla, bla, bla. É que un día de adestramento, pero con termos así un pouco máxicos. E aí, por exemplo, vemos trazos, dan trazas, joder, de cousas. E o malo deste universo é que parece interesante, pero só temos trazas. Hai un FBI como que vixía que non se utiliza maxia, pero non queda moi claro canta maxia hai no mundo, nin nada. Entón é complexo. O que está claro é que a maxia está controlada e que ter capacidade para usala é moi raro. Vale, iso sí que o deixan entrever. Entón eu... E que vine outro día, vine esta semana a preparar isto, e teño que reivindicala porque a xente tratou unha moi mal, din que unha mierda, que é unha miserable película, non tal. Pero eu creo que polo menos a mí parece semi-original no mundo este policíaco, e tentou facer algunha cousiña interesante, como a mínimo. Xa digo que como todo está moi apurado e todo está moi mal, pois ves que deixaron que todo é demasiado simplista e todo é demasiado evidente. Pero non me importaría ver algún día, non Bride 2, pero, joder, unha serie baseada nesta idea dos elfos hoxe, dos orcos hoxe, non? Que pasaría se realmente tivésemos que convivir e vivir con outras razas deste, máis aló das nosas, non? E sobre todo deste estilo, non? Pero bueno, téndela en Netflix, que ademais é unha produción original de Netflix, por certo. Cando non saia Will Smith poderemos verla, verdade, Darío? Claro, aquí eu aí, claro, vos tedes os vosos némesis. Coincido totalmente, sí. Lembro, igual estuve a enganar, pero que fora publicitada como un dos primeiros grandes lanzamentos fílmicos de Netflix, pode ser? Sí, eu creo que foi creo que non sei, non foi a primeira peli, pero case foi a primeira dende logo con algo tan forte como Will Smith. Eso convencidísimo. De feito, é que vendo a película é como unha calidade media de Netflix, non o que é a película, porque a mí non me parece moi boa, a verdade. Eu non a sinto, eu de verdade que creo que se lle deu moita caña precisamente por este factor. Creo que a crítica moita deulle caña por iso, porque non era o cine, porque non se estrenaba no cinema, bla, bla, bla e tal. A mí non me parece de verdade, o que outro día vine non me parece tan terrible. Simplemente, eu viro un cachiño e non acabara, non digo, pois iso isto claro, que non digo que sexa boa, nin que sexa un peliculón, obra mestra, para nada, pero vaya, arre carallo, como sempre digo eu, mira que traguei merda no cine, moi superior, bastante peor, perdón, a Bright, que me parece unha peli de acción, policíaca, un pouco con coña, metendo aquí elfos e orcos, que eu creo que sempre é unha cousiña a ver, non? Así que nada, Alba, non sei se tes tamén ti por aí algunha cousiña máis do que ti queiras traernos. Eu creo que sí, non, o sea, outro exemplo que me gustaría mencionar, que tamén é bastante coñecido, é o das Crónicas de Xanara, porque é bastante coñecido, bueno, pues xa que estamos falando de plaxos e cousas, as Crónicas de Xanara non son un plaxo, ten inicialmente moitos puntos en común coa obra de Tolkien, pero sí que chega un punto que, primeiro, os puntos en común son evidentes e despois chega un punto en que se separa e crea un universo propio, non? Os libros, neste caso, non explican detalladamente a xénese dos, que, bueno, isto tampouco sucede no Señor dos Anéis, sucede no Silmarillion, non? Pero sí que se di, nas Crónicas de Xanara os elfos sempre estiveron aí. O mesmo que outras criaturas creadas a través da palabra e tiveron contacto cos homes antes de que os homes se volveran agresivos e comezasen a desenvolver armamento e máquinas de guerra. Neste caso, os elfos mantivéronse reservados na súa comunidade pechada que se chama Cintra, que tamén aparece en The Witcher, non? E en Portugal. Sí, malísimo. Pero sí, Cintra aparece en The Witcher, sí, é de feito creo un pouco bastante importante, non? Sí. E despois, a ver, en certa medida isto de a comunidade reservada a min recórdame un pouco o Silmarillion, o que era a cintura de Melian, non? E despois a súa maxia o que lles permitiu foi contrarrestar a contaminación causada polos homes, coa industria, cos desastres nucleares. Entón, bueno, eu creo que nas crónicas
Xanara é un exemplo que me gusta porque me queda aquí a medio camiño entre a superioridade élfica que eu considero que se dá pois en Tolkien, polo que xa falamos, e despois en relación aos humanos, que son seres superiores, e despois tamén creo que queda aí entre medio camiño pois o que pasa en The Witcher, que xa son de igual a igual, de primeiro matámonos entre todos, entón nese sentido estamos igualados, xenocidio por un lado, xenocidio por outro lado, pois vos vivides máis anos, pero reproducides vos menos, entón eu creo que aí a cousa queda máis igualada. Guai, porque Despois parecen como ideas contradictorias, verdade? O sea, ao mesmo tempo os elfos superiores e ao mesmo tempo perseguidos inferiores e máis puteados que ninguén. Hai unha especie de tensión, non? Estímolo falando alrededor destas obras que pode ser as dúas cousas ao mesmo tempo, non? sí, porque a máis vai cambiando, non? Porque e realmente en The Witcher xogan con esa idea de que os elfos xa estivemos por riba, imos volver a estar porque temos tempos de estar por riba, porque vos ides morrer antes, pero despois daste conta, pois iso, que, bueno, que iso, que non teñen capacidade reproductiva, que todo, eles tamén, Geralt e Ciri tamén van ver os grandes murais e grandes construcións que se viñeron abaixo, bueno, esa raza, entón aí vese moi ben. É como a raza se vai deturpando a si mesma, que pasou coas dríadas, pasou cos ananos, entón, bueno, a min era unha saga que me gustaba moito. Pois sí. Pero é o que hai. Despois, en canto, bueno, despois outro exemplo que quería traer era o de Dungeons and Dragons, porque en Dungeons and Dragons sí que se ve tamén predomina, o sea, hai un pouso desta concepción animista orixinaria da que vos falei ao principio de todo, porque os diferentes tipos de elfos, pois eso, emparentan con distintas partes da natureza. Elfos do bosque, hai elfos prateados ou lunares, recordade os espíritus do ceo, hai elfos salvaxes que tamén viven no bosque, hai elfos dourados ou solares e hai elfos mariños. Así e todo tamén entra en xogo o concepto de autoridade porque entra a moral e a ética polo medio, porque hai a raza máis importante de elfos do Dungeons and Dragons son os Drow, que son os elfos escuros, que son de carácter maligno e os que odian os demais. Entón, para min Dungeons and Dragons tamén combinaría estas dúas facetas da evolución. E aquí creo que, a ver, non son moi experta en Dungeons and Dragons, pero creo que tamén hai o tirapuxa humanos-elfos. Sí, de feito, seguindo un pouco por Dungeons and Dragons, quería falar un pouco das novelas do Elfo Oscuro de Salvatore. Máis que porque me parezan grandes novelas que non están mal, eu linas na adolescencia e recordo que me gustaron moito, son novelas de acción e están escritas de maneira moi amena e de feito foron un éxito de vendas espectacular. Hai unha cousa que me parece especialmente interesante no Elfo Oscuro e precisamente que son historias de elfos, quer dizer, o protagonista é Drift do Urden, que vai coa súa partera, leva un par de cimitarras e é como moi guai, e está contado en primeira persoa pola súa parte, e é unha cousa que resulta en certa medida revolucionaria porque é a primeira vez, ou teño a sensación de que é a primeira vez que se contaban historias de elfos tomadas como se fosen os elfos os protagonistas e vamos a falar da súa sociedade. E de feito toda a narrativa de Drift do Urden é de o renegado que non está de acordo coas escollas morais dos seus iguais e acaba exiliado. E de feito esa idea da subversión do outro, de que sexa o outro o que conta a historia, dá lugar a unha novela moi rara que é a segunda da triloxía do Elfo Oscuro, que está toda ambientada en covas. Quer dicir, son todo cousas que lle pasan a Drift do Urden nun mundo onde non hai luz e é subterráneo. É toda unha novela ambientada en covas. É moi loco porque se o pensas, a min dábame a conectalo cunha historia curta que ten Kafka que se chama Agorida, onde hai como unha especie tamén de mentalidade non humana que narra como está construindo unha gorida que parece animal. E en este sentido é como unha especie de un intento por parte de Kafka, non, de intentar explicar en primeira persoa o que sería unha mentalidade non humana e a súa necesidade vital de construirse unha vivenda, non? Interesante pensar eso desde as lógicas postcoloniais que colocan e intentan deixar de observar o outro
para darlle voz e permitir que sexa el o que ten a súa propia voz, non? E entendo que o Elfo Oscuro de Salvatore pois non é un exemplo moi bo desto, porque é unha novela puramente comercial, pero sí que é interesante encadrada dentro do que pode ser a tradición sobre os elfos das que vimos falando, non? Que sempre son como vistos dende lonxe, observados. Non sei como vedes. No, eu coincido contigo, nese punto que comentas. O que pasa é que estaba pensando eu, non? O típico de abrir máis melós así random, non? Un pouco para ir tocando o que nos quede pendente, non? Para que a xente lo para. Porque temos, a veces, sempre digo, ás veces temos apuntadas cousas, pero non nos dá tempo a falar de todo. O que pasa é que logo xa non lo recordades vos, non? E por certo, Fry non viaxou no tempo. Sinto moito. Sí, viaxou no tempo, non viaxou no espacio. Perdón, é verdade. Estaba pensando. E digo ao revés, tío. Como pode ser tan normal? No espazo tamén viaxou, Bueno, sí, porque estrictamente. nada está parado no mundo. Tal. Estrictamente. Perdón, abre ti se queres, Rodice, algún dos melos que queden por aí anotados. Pero outro melón, o sea, estaba aquí falando de narrativas postcoloniais e Kafka e tal, pero tamén quería falar de Warhammer, que é quizáis o exemplo contrario. Unha cosa que me gusta moito de Warhammer, polo que quizáis o menciono de vez en cando, é que gustame moito porque un world building, o sea, é como un mundo onde hai un montón de lore, libros escritos, ambientados aí, pero está todo claramente pensado de unha perspectiva comercial. Comercial no sentido de vamos a vender xoguetes, todo o mundo deste planeta está orientado a que podamos vender as figuras para a xente, para que as pinte e xogue. Entón, claro, no mundo de Warhammer hai elfos altos elfos, hai elfos oscuros e hai elfos silvanos, fundamentalmente porque é moi guai para crear exércitos diferentes e que apelen de maneiras diferentes a como públicos salvos distintos e convencer aos cativos de que compren ese exército e se enfrenten os demais, non? Joder, Sí. hai unha relación realmente así neste universo todo o que estás creando entre Warhammer, elfos e poscolonialidade, porque eu tiña elfos escuros cando xogaba Warhammer. Bueno, nunca xoguei, merquei xoguetes. Eu era o neno parvo que mercaba xoguetes, non sabía que facer con eles. E a cousa é que, así lembrando o lore un pouco por riba, o tema é que como que os elfos escuros eran unha especie de subraza oprimida por parte dos elfos que buscaban conseguir o poder, pero a súa liñaxe era rexeitada. Entón, como que hai como un tema aí, sí, de colonialidade, son finalmente expulsados a unha zona inhóspita, non? Acaban dicindo, bueno, pois se imos ser a escoria destes elfos aristocráticos e finos que se creen que están por riba do ben e do mal, ímonos converter no peor do peor, non? E imos vengarnos da metrópole mandándolles todo tipo de feitizos, de dragóns, de criaturas terribles. Eu lembro que era bastante pequeno cando lía todo o lore de elfos escuros e parecíame terrorífico. O sea, era unha cousa super truculenta, pues, con rituais de corazóns apuñalados e cousa moi A máis darks. que teñan todo, tiñan o queer coding, en plan, eran claramente todos homosexuais, todos estaban sexualizadísimos, estaban metidos en orxías raras para poder mandar maldicións aos altos elfos, unha cousa... Era super edgy en xeral, ademais. En Trolla Films, Legolas tamén é homosexual. Non me esperaba esta referencia. Hostia, no, pero igual algún día Trolla Films, joder, Trolla Films. No me acordaba de esto, acabo de tener un choque de... Sí, en Trolla Films todos os elfos eran homosexuais, ¿no? Sí. O sea, había esa era o chiste. Sí, efectivamente, era o chiste. Super rancio e tal, e super homófobo. Había que meterlo, ¿no? Había que... Que parvos somos. Pero sí, o sea, o dos elfos en Warhammer tal cal o que dicía Carlos ao principio, pero de verdade, quer dicir, os elfos escuros eran os Edgys, non Legolas era un pringao. Os elfos escuros de Warhammer son os Edgys, e se non querías ser Edgy tenías os elfos estirados, e se estabas un poquinho en terra de ninguén e che molaba o bosque, pois tiñas os silvanos que non lle gustaban moito a ninguén. Carallo, ¿no? Un pouco esa idea. Sí, é verdade. Non, pero sí que ao final esas razas, non, que coinciden bastante coas de Elder Scrolls e tal, quedaron bastante no concepto popular, non? De elfos do bosque, elfos como máis máxicos, elfos escuros, tal. É interesante como foron herdadas ou retroalimentadas, non, no propio medio. É que Warhammer videoxogos
non é o mesmo para nada, non? Pero creo que sempre foron comunidades que o Total War, non? Que se alimentou bastante un a outro, sobre todo nas últimas décadas. Sí, supoño que no fondo é porque é esa idea, ¿no? De que é fácil xerar contrastes, mentres que cos humanos como que nos resulta máis forzado e tendemos a pensar que é imposible, e sabes, que todo un reino sexa de xente mala e constantemente en orxías, mentres que son outra raza, pois Sí, vale, o mesmo pois son pasa así, en sabes? o mesmo pasa no WoW, ¿no? No World of Warcraft Sí. ou tal, de que temos unhas razas moi concretas, non? E compórtanse deste xeito porque pertences a este clan ou pertences a Sí. esta raza e non hai que darlle moitas máis voltas, non? Máis aló da excepción que tal, non? Entón, bueno, pues funciona un pouco así, sí. Sí, é guai porque volvendo a Warhammer, en cambio os humanos vemos que non están organizados tanto por razas, aínda que como dicía como dicía Pablo, os elfos escuros e os elfos altos elfos non son dúas razas, son basicamente como linaxes favorecidos e desfavorecidos. Pero en cambio os humanos no mundo de Warhammer están casi orientados, o sea, están casi organizados case temporalmente, o sea, temos como os bretonianos que son medievais, os imperiais que son como da primeira modernidade, ¿no? Ou piratas, organízalos por profesións, pero non porque sexan todos como os humanos altos. Carpinteiros. Que? Un exército de carpinteiros, non? Como... Bueno, Era difícil de vender, En One Piece algo de carpinteiros había unha illa de carpinteiros loitadores, ¿no? En Water 7, creo que se chamaba. Máis melos por abrir por aí. Bueno, se alguén se queixa o de Harry Potter, bueno, eu creo que resumimos moi rápido Harry Potter, ¿no? Evidentemente hai uns elfos, normalmente chamados directamente elfos domésticos, ¿no? Que sempre levan, ¿no? Como un pouco esa... Sí, bueno, como se foran cans, non? Ou gatos tamén. Sí, non, esa idea, non? É que tampouco queda moi claro se hai elfos salvaxes ou tal. Se esa como fora, Claro, a maioría porque- dos elfos... Sí, perdón. Perdón, como contraposición a elfos domésticos deberían existir elfos en liberdade, non? En teoría. Sí, Pero non eso sei por por que aí non van se os ven, tiros, sí. pero non en ningún momento coñecemos ou tal. Evidentemente hai elfos en liberdade, pero non... Perdón, quen falou por aí? Eu, que non chegan, o sea, elfos que non sexan elfos domésticos non chegan a sair en Harry Potter, son todos Non, son a todos, min en realidade son todos esclavos, e o máis revolucionario era Dobby, o pobre Dobby. O pobrillo. basicamente, o sea, bueno, dentro do que é a escravitude, pois elixe, pero digamos que o sistema que o oprime sigue sendo o mesmo, non? Sí, ou moi semellante. Entón, dende logo a min, sí, no seu día sí que me chocou un pouco esta visión por parte de Rowling. Non digo se novidosa, se non, para min o foi, quero dicir, eu sempre pensaba nos elfos porque viña do Señor dos Anéis ou máis ou menos tiña orientada esa idea, e cando nos plantea pois estes elfos domésticos que son claramente non sei como dicilo, o sea, pequenos, feos, conste que eu nunca... Ata que vin a película non mos imaginaba tan feos, conste, eu imaginaba máis algo tipo os elfos de Nadal e toda esta carallada, non? De América. Pero sí que son así un pouco agraciados e tal. Pouco máis teño que aportar así e tal, non? Todos coñecemos a visión dos elfos de Rowling, pero sin máis, non? Estou pensando eu, son os elfos domésticos, pero os bechos estes que son os que lideran o banco, que son? Mítico meme. Esos Que son son? gnomos, non? Son Gnomos, sí. O mítico meme de faite a pregunta de a que grupo étnico fan referencia aos banqueiros de Rowling, Sí, sabes? casualmente, sí, sí. No, Somos de Gringotts, que- ¿no? Gringotts creo que era... Como saque aquí o tarro do vinagre... No, por Dios, no. O non, Bueno. non lles va ben. Ben. Non sei se queda algo, se queredes comentar algunha Sí, cousiña así. unha concreta, última sí, dame. cousa máis, Sí. que non se falou aquí de Terry Pratchett, tamén temos que sacalo, non? Sí, home, claro, como non. Como en todos os programas, que, bueno, hai unha cousa moi interesante na literatura de Terry Pratchett, é que os elfos son malvados, o sea, é un pouco Lovecraftiano, non? A imaxe que hai en Terry Pratchett dos elfos, porque son como seres interdimensionais, teñen como capacidade de crear ilusións, como que teñen unha alma malvada, non? E realmente, pois, considérase como unha raza superior aos demais, e non teñen empatía cara a calquera outra vida, non? Que non sexan eles.
aparecen só nun libro no que é Mundo Disco que se chama Lores e Damas, e realmente o que se, todo o que a trastenda do libro vai como que, bueno, que existe unha raíña, non? Que está interesada en casarse cun noble para logo, pois, abrir unha especie de portal e traer o rei elfo á Terra, bueno, a Terra, ao Mundo Disco, e dominar outra vez o mundo, non? É como unha especie de dimensións que, como a conjunción das esferas de The Witcher, non? Algo parecido. Basicamente, pois é curioso porque no que o libro, o ferro é como a kriptonita, non? Dos elfos. Entón, pois, como que mediante o ferro, pois repelen o elfo, non? E, bueno, é bastante interesante a novela porque como unha conspiración política con así tintes sobrenaturais, non? Así que está bastante ben, a verdade, se queredes lela, bueno, do que da saga das bruxas, que é unha saga bastante interesante tamén. Como sempre, Pratchett vivindo no futuro. É que é a hostia, tío, porque, de novo, Sí. que de oportunidades, que de tentacións podías sentir, sabes, creando un mundo como Mundo Disco, de meter os elfos de calquera maneira, e decides que só saian nun libro como seres interdimensionais, como, o sea, como alienígenas, basicamente, sabes? Sí, básicamente. Buah, na mellor liña do que viñamos comentando dende o principio, de que Sí. son como a alteridade extraordinaria, sabes? Como unha cousa que... Sí, eu non lín ese, Non tampouco. é un dos que me queda así... Eu quedan que lin varios, non? Pero ese case queda todos, así, non. entonces. Sí, non, claro. Sí, Pois moi a saga das ben. bruxas está un pouco esquecido, creo. Teño que Pois darlle. para rematar, por traer unha cousa tamén en certa medida novidosa e tamén por traer unha cousa un pouco máis recente, porque teño a sensación de que falamos como de fantasía moi clásica hoxe. Quería falar duns elfos particulares que están nun cómic dun autor británico que se chama Luke Pearson, que se chama Hilda, na que se fixo tamén unha serie de televisión, creo que está en Netflix, podedes verla en Netflix, na que basicamente é unha historia moi tenra, moi infantil, onde hai como unha nena que vive no bosque coa súa mai e vai a vivir á cidade, pero cando ela vivía no bosque estaba como moi en comunión coa natureza e ali tiña contacto cos trolls, cos xigantes, con diferentes figuras mitolóxicas, fundamentalmente da mitoloxía europea, e cando vai a vivir á cidade como que fai de nexo entre os seus novos compañeiros de colexio na cidade en todo este mundo imaginario, non? E un desas razas que aparecen en Hilda pois son os elfos, pero son uns elfos máis na liña do que poden ser os trasnos, son seres diminutos que viven en casas moi pequeniñas, son sempre invisibles para os humanos, viven de maneira moi retraída e apartada, e case non teñen relación, ningún tipo de relación cos humanos. O que me parece super divertido e moi innovador da idea do elfo en Hilda é que os elfos son unha raza caracterizada polo seu amor á burocracia. Teñen como estruturas político-xurídicas moito máis desenvolvidas do que as humanas, a pesar de que viven como nunha especie de monarquía. Teñen figuras xurídicas complicadísimas e contratos moi longos. De feito, a única maneira de poder ver os elfos é firmar un contrato que eles xa teñen preestablecido como como estes contratos de non-disclosure, sabes, de non contar os secretos comerciais, teñen un tipo de contrato para que poidas velos, dese estilo, non? Rompe cos tópicos do que pode ser do elfo da outredade, mesmo desa relación mística coa natureza, e converte os elfos en non humanos que dominan algo que consideramos prototípicamente humano, que é o dereito, non? É un xiro que lle dá un sabor moi particular a estes elfos, que por outra banda, en outros sentidos, sí, teñen como algunhas das características típicas da raza élfica que fomos falando durante o programa, non? Pois ata aquí por hoxe, non? Deixamos os elfos pasar. Deixamos que se agochen ou que se mostren, non? Aí no seu mundo interdimensional, según Pratchett. Así que nada. Pablo, Alba, Rodicio e Darío, graciñas como sempre. Despedímonos ata aquí. Creo que neste baleiro, perfecto, además nesta realidade na que vivimos nós, creo que toca ir cear con alevosía concreta. Así que despedimos de aquí a todo o mundo. O próximo que toca o vindeiro programa, pois tocará a ciencia ficción. A ver con que somos quen de sorprender. A Buriño. Durante uns minutos corrinche detrás Urano, Saturno, Xúpiter Non sei onde estás
sentado no porche, todo está en paz. Eu son o último terrícola, non fun quen de marchar. No meu telescopio made in Taiwan, vexo aparecer un disco vermello, vexo aparecer ti ves nel.